O Bar Alborada de Moraña era onte e probablemente o sexa durante todo o Nadal unha auténtica festa. Preto do final da penúltima táboa, o número 49.797 era agraciado co último gran premio do sorteo, un cuarto premio que beneficiaba con 20.000 euros a cada décimo. Chamáronnos por teléfono dicíndonos que nos tocaran 2.000 euros e despois, cando mirando, pues vimos que eran 20.000 e dixeron, bueno, pues vamos que isto hai que ir gastar algo xa, porque senón... Salté de la cama, tío. Salté, no me lo creía. Y salté volando. Nada, a mí estou contenta, xa me tocaron e voilà. O Bárquico de Cuntis foi o que repartiu este número, vendido na súa maioría polo Alborada de Moraña. O cuarto premio deixou na comarca 5 millóns de euros. E cando saliu xa sonaba este número é dos nós. É unha alegría moi grande. Síntome ben, porque dimoslle un premio a xente que realmente o necesita, sabes? Xente de calle, xente de todos os días, xente que ven a mañá a tomar café que marcha a traballar, xente que está no paro, xente maior. Entonces síntome moi ben. O premio foi moi repartido, xa que se venderon 250 décimos deste número. Sobre 250 décimos, 200 e pico, a 20 euros cada un, pois foi bastante ben a cousa. Taparocos e pasar un bo Nadal son as prioridades para gastar os cartos. Celebrar Navidades por todo lo alto? No, pero agora van ser moi grandes. Moi bien porque me quito la hipoteca que tengo. Ahora gastaremos aí en 4 cousiñas que hai que pagar e despois o resto quedará aí na cuenta. Para estar un pouquiño máis tranquilo. Primeiro ter que abrir mañán a mañán, darlle café a xente seguir traballando e, bueno, facer algo por aí. Este non foi o único premio que o sorteo deixou en Moraña. Un boleto selado pola máquina no Bar Xolda foi premiado con 6.000 euros ao coincidir cun quinto premio.